Hola amigos, acabo de sair dunha entrevista que me fixo o compañeiro Martín Maqueda para o seu programa Leer es un placer. Acabamos de gravar agora, despois xa emitirá a semana que ven. Bueno, unha vez que me puxen aquí a pasear un pouco e a reflexionar nesta zona do auditorio onde están todas as árbores espidas, estamos en pleno inverno, e onde incluso as codias dos troncos están moitas danadas, viñeronme á cabeza eses neniños que acaban de perder a súa nai porque a mata seu pai. Os nenos son os reis da imaxinación. Todo é posible na súa mente infantil. E os dous heróis que teñen indiscutiblemente son o pai e a nai. Así que pensan estes nenos no que a persoa que lle deu a vida, que é a súa nai, queda mortiña no chan, a mans do outro que é parte da súa vida e que os colle para levar á casa dos avós e mentras tanto di que se vai suicidar e sabe Deus que máis cousas oíron estes rapaciños ouviron. Como vai ser a casa deses nenos? De repente, en que se convirte un fogar? Que é un fogar? É unha codia de árbore danada? En que se convirte? Vedes, cheas de... Non sei que pasa, pero non o estamos facendo ben. É unha sociedade a que lle sobran escenas de terror. É unha sociedade na que sobran as palabras malsonantes, os ataques directos, as ofensas, sabendo perfectamente que se quere ofender. É unha sociedade na que vende máis o que máis insulta o de enfrente, ou esa persoa que ten unha relación de amor na que se comen a bicos durante un tempo e a pouquísima madurez para saber pechar a porta e dicir ata sempre, deséxoche o mellor. Tan difícil? É tan difícil? Estámonos especializando en ser homo demens ou seguimos sendo homo sapiens? Quedei reflexionando isto e quixen compartírvolo. Como vai ser o fogar deses nenos? Que levan agora adentro? Algún día recuperarán esa idealización, esa imaxe que les tiñan dunha casa feliz? Ou xa se lle rompeu para sempre? Criaturiñas, criaturas, estámoslo facendo mal. Algo ten que cambiar moito. Eliminemos escenas de terror. Fagámoslle o baleiro a xente que quere vender máis ofendendo a parella, ofendendo os demais. Fagámoslle o baleiro. Non podemos seguir alimentando isto, porque imos todos no mesmo barco. E cando sufren os nenos, isto non se pode consentir. Un biquiño moi grande, amigos. Seguímonos vendo, vale? Un bico moi grande.